Estamos hoxe aquí no terceiro festival de Sisalde, donde temos a sorte de contar con toda a veciñanza que se acercou de o tempo tamén que estuvo da nosa parte, nos axudou con un moi bo día, con un pouquiño fresco, pero moi cómodo. Neste intre está tocando o grupo Caórnega, que ven de Cantabria. Anteriormente tuvemos a sorte de ter a Querquenai, que tamén estuvo connosco, e a continuación vai nos acompañar de Quen Besendo, un grupo con veciños de Arteixo e de Coruña, que naciu da Asociación Trisquén e sigue formando parte de todo o Concello de Arteixo, moi vinculado. Despois chegaremos este festival co gran grupo folk que temos, que é Milladoiro. A verdad que a sensación que temos deste tercer festival é moi positiva, porque temos moita familia, moitos veciños de Arteixo que o están disfrutando, pasando moi ben, e esa é a nosa aposta, que a xente veña, coñeza isto, aposte polo rural de Arteixo, que é unha zona que non é coñecida por todos, e necesitamos, pois eso, que a xente veña e o disfrute, e que siga a Sisalde, que sigamos apostando pola familia, polo folk e pola boa música.